vosotros, agradecer a as organizadores, da Semana Galega de Filosofía pola posibilidade de vir aquí, pola idea maravillosa de tratar filosofía e sexualidade, sexualidade e filosofía, un tema non baladí, un tema moi esquecido, deturpado moitas veces tamén pola clase política que sei que nos goberna, e moitas veces tamén por un legislador, unha persoa ignome, unha persoa que non coñecemos, anónima, pero en todo caso que rixe e rexe todas as nosas actuacións nun marco legal que non é moitas veces o noso propio, que pode ser incluso pois, a lei Mordaza ou algunhas outras cuestións que, sen dúbida, algunhas coñecestes mellor que a min, e que eu tamén as padezo, os padecín, pero algunhas, pois, históricamente xa non as, calculo que xa non as vivenciamos, aínda que quedan pousos, non? Estou falando das leis como a de vagos e maleantes de 1933, a de perigosidade social, que sí que as vivemos a meirande parte, creo que aquí do foro, e despois algunhas que a mellor pois pasaron máis desapercibidas, como son os libros brancos de psiquiatría, os catálogos que esta mañán falábamos un pouco, creo, Nieto, do DSM-4, DSM-5, como unha comisión de expertos que nos, cando nos pechamos en magisterio hai moitos anos, no ano 84, a nivel de toda Galiza e de todo o Estado, por contaxo desde Galiza, o cal nos honra, falábamos de unha comisión de expertos que ia modificar un estatuto do profesorado, comisión de expertos, pandilla de ineptos. Igualmente, aquí o libro branco de psiquiatría está resido por psiquiatras estadounidenses, moi desconhecidos para todas e todos nós, pero en todo caso mandan as doenzas que nos padecemos. Recomendo vos un día que esteades con moral moi alta leerlo, porque realmente encontraredes algo de doente nas vosas vidas, porque é espeluznante, mete medo, é un libro de terror. Eu creo que podría ser catalogado como unha serie de terror, non? Aí estamos algunhas de aquí. Eu nomeadamente estou, sei que teño unha disforia de xénero, non sei se teño disforia, euforia, pero en todo caso estou aí tipificada, non por iso teño dereito a unha prestación social, quizáis sí, quizáis lle devolva algún día a pelota aos ben pensantes, eses gobernantes e aqueles que quedan máis aló do Atlántico en Yaquilandia, para que realmente resolvan se somos doentes ou non. No noso país, durante moito tempo existiu o movimento lésbico, existiu o movimento trans, máis tardíamente o movimento gay, tamén desde a gaidade, desde o lesbianismo, e participaban, e sobre todo o movimento lésbico mantivo, e eu creo que aí mantivo moitas veces as loitas dentro da base feminista. Houve un momento, e eu vou falar desde a miña visión desde o colectivo Transgaliza, que quede ben claro que o colectivo Transgaliza é unha entelequia que nos empurrou o Partido Popular, o señor Santalices, que aínda sigue aí na Comisión Quinta de Sanidade do Parlamento de Galiza, un home que, cando fixemos a primeira proposición de lei no ano 1998, a través dun grupo parlamentar do Bloque, fixemos a primeira proposición de lei sobre o tema de transexualidade, o señor Santalices, pouco máis, que non lle chegaba unha mesa para saudarme, non? E preguntoume, cando pedín a cita, cal era o nome da entidade. Eu, entidade, facía así man por diante, man por trás, e non tocaba ninguén máis que a min, por máis de que a información escasa nos anos 90 que podía cadar na rede, dicían que había un ratio de cada 30.000 persoas había unha persoa trans. Eu miraba para Compostela, a cidade natal, e dicía 90.000, cando menos seremos dúas máis, pero non as atopaba. Cando o Partido Popular me concede entrevista, dixen rapidamente, colectivo Transgaliza. Cando chego a reunión, pregúntame, onde están as demais? Os demais? Dixen, están a traballar. E algunhas, por certo, son traballadoras do sexo. Ave María, non? Porque iso xa era máis aínda máis transgresor. O debate foi pírrico, evidentemente, no Parlamento de Galiza, sempre peneirado por esa horda que temos azulada, e non porque nos disgusto azul, senón porque supón políticamente, pois non se levou adiante. A mí o que máis me vai interesar despois é o coloquio, non? Ademais, aí admito críticas, gústame moito
a dialéctica, que tanto vos gusta o personal de filosofía, e aí pues síntome moi cómoda, non? Ben, continuo, colectivo Transgaliza xorde aí e serviu como ferramenta política para que non Laura Bugallo, que tamén, pero colectivo Transgaliza podía facer moitas declaracións como se foramos un millón. Realmente pois eran cousas que se ian falando no TAT, daquelas persoas trans na Galiza que ian emerxendo. Pensemos que nos anos 90 as persoas trans tiñamos que ir a Madrid, e isto voltará despois a acontecer porque na Galiza non tiñamos unha colectividade e tiñamos que ir a Madrid, pois, naquela altura a transexualia, e porque aquí na Galiza non existía nada e era sempre un problema. E digo que agora tamén, isto é da época ZP, que hai bondades pero tamén hai maldades. Falaba, cando tivemos entrevista coa conselleira de, e aí sí, entrevista varias, non eu soa, a conselleira do Partido Socialista que levaba Sanidade, non me lembro do nome e apelido, non é unha persoa significada na miña vida, pois dicía que o centro de referencia de xénero para Galiza estaría en Valladolid. Eu non son anexionista, podo ser soberanista, pero non idiota. Non pensaba que Valladolid pudese ficar en territorio galego, e en todo caso era empurrarnos novamente un exilio. As persoas trans na Galiza, e hoxe máis que nunca, se temos pasta, ben, e se non, teremos que ir a buscar vida en Andalucía para que a través da legislación andaluza nos acollan. E dicía o comezo que o legislador sempre está aí peneirando, non? E hai legislacións que nos axudaron, non? Pois incluso algunhas que as celebramos dentro da colectividade, porque cando aquí na Galiza empezamos a sumarnos toda a xente que nos movíamos no mundo lesbi, gay, bi e trans, naquel momento non había máis letras, despois isto é un compendio, xa temos o abecedario, pois constituímos a Federación Galega Turuxo, non? A Federación Galega Turuxo era quen de organizar os días de orgullo maravillosos, de celebración extrema en Compostela nomeadamente, de poder ir aos centros educativos a facer palestras, a facer seminarios, a facer pois moita tarefa educativa, non? A Federación Galega Turuxo comeza a morrer no momento en que, sabedes, nos activismos tens que ter tempo e tens que ter vontade e tens que ter posibilidades de que as túas cousas que vas mencionando, vas loitando, se estean a constituir, e moitas das veces iso é cansino, cansa, non? Realmente, pois, provoca cansanzo. Nomeadamente, o desembarco da organización chamada Colegas, pois colegas do Partido Popular, e o señor bien dicho, e todos estes, cando aparecen por Galiza, xa é o cabalo de Troia, non? Que destroe todo que toca, e problematizan e politizan a Federación Galega Turuxo. Eu, como xa dixen máis dunha vez, non por ser lesbi, bi, gay, trans e todas as letras, temos unha ideoloxía. Algúnas temos unha ideoloxía, outras teñen outra ideoloxía. Non vamos ser nós quen de sumar e meter a todas, agora todo mundo somos nomeadamente de esquerda, soberanista, pla, pla. Non, non, porque damos para todo, damos para parte da sociedade, e a sociedade, pois, a gracia ou desgraza, pois, é como é. E aí, pois, que a confluencia de partidos que viron unha cancha electoral, porque viron o movimento lesbi, gay, bi, trans como unha cancha electoral posible, fixeron que incluso os seus grandes magnates viñeran aquí, como o señor Pedro Cerolo. Non teño nada en contra dele a nivel persoal, pero sí a nivel político, e non só porque se xa do PSOE, senón por como fai as cousas, non? Viñeran aquí para convencernos dunha realidade, que o Partido Socialista estaba todo xa feito, evidentemente que o Partido Popular está menos ou nada, pero que o Partido Socialista había moito que falar.
propúxose ao matrimonio igualitario. Evidentemente, algunhas non estábamos de acordo con matrimonio igualitario, non lle chamamos así, porque me mola máis expresións que teñen América Latina, nomeadamente no meu paisito, non son dalá, pero síntome uruguaxa. Entón, sobre todo de Pepe Mujica e de Lucía Topolansky. Ben, ese matrimonio igualitario que nunca defenderíamos nós, calquera de nós, creo que non, defenderíamos unha unión de parellas de feito libre, como existiu en Portugal, que tamén esmoreceu, mercé a unha capitalización desta lei de identidade de xénero que incluso se tentou trasladar a través do Atlántico a América Latina, menos mal que América Latina é moi soberana a súa, e fixo un impedimento, puxo un balado para que non pudese chegar aí. Pero o matrimonio igualitario pois existiu, e a min, desde o punto de vista que traballei sempre con inmigración, pois evidentemente vin a xanela aberta para regularizar canta máis xente mellor, non? E inmigrantes, porque agora a variedade de que había dúas portas, agora é que había moitas portas, e veña todo mundo a regularizarse, que non poida, pois que busque candidato a, non? Despois estivo a lei de identidade de xénero. Temos que dicer que tamén aí a nivel legislativo houve un cambio que nos celebramos, non? Eu lembro no ano 2007, na Festa do Orgullo en Compostela, de estar ali celebrando cun viño, pois que se promulgara esa lei, non? En marzo dese mesmo ano. Pero realmente, cando lemos a lei ten un marcado carácter médico endocrinolóxico do copón, no cal nos medicalizan, nos psicoanalizan, psiquiatrizan, mellor dito, e realmente non é o noso ser. Nos somos e queremos existir, e quen carallo é, para que nos diga o contrario. Até o punto que eu, que non tiven esta lei de identidade de xénero, casi prefiro o existente. O existente cal era? Pois que tiña que ir contra a Dirección Xeral de Rexistros e Notariado para extraer que o señor Suiz, que chega un momento até dúbidas se realmente aquelo é, aquel é. Pero ben, chegas aí con todas as peritaxes e gañas un pleito. Gañar un pleito ao Estado ten un sabor da hostia, vale? Ten un sabor que nos honra aquelas que pasamos. Si ben tamén a legislación houve mudanzas, porque as primeiras sentenzas que temos aquí a nivel galego falan de, e a nivel de Estado, falan de cando se acababa o recoñecemento de nome e de sexo, poñían ficción de femia, ficción de macho. Eso era como estaba a legislación, foise mellorando. A identidade de xénero, polo tanto, non é a panacea, hai moito que falar dela, e é unha lei que deixou moita xente que non desexa a cirurxía, porque a realidade supera a ficción, e a realidade pinta outra, non é todo o concepto binomio home-muller. Se algo ten a transexualidade, non sei se aí me meto en camisas de once varas, porque alguna vez que se dixo, pois Simón de Beauvoir dixo que a muller non nace, que se fai, non? Ben, en todo caso, aí evidentemente pois eu creo que esta lei non recolle todo, e hai moita xente pois que vive, e cando fixen algún seminario en educación social na Facultade de Ciencias de Educación en Compostela, é como viven, con normalidade, con tranquilidade. É como o seu sexo. Hai dous órganos sexuais por excelencia, a fantasía e a pel. Vamos, conviñamos, a mellor non é o sitio, a mellor sí, para poder manifestar que moitas das veces, con simple roce ou con unha acollida de man, podemos sentir o prazer, o prouguer máis satisfactorio das nosas vidas. E a fantasía, desde logo, nos devora máis dunha vez na vida, non? Outra, estou nomeando cuestións do legislador. Outra é a lei de saúde sexual reproductiva e de interrupción voluntaria do embarazo. As mulleres, evidentemente, e os homens tamén, estamos en contra da lei esta chamada do aborto, pero que aí se esqueceu que había unha parte importante en canto aos dereitos sexuais e reproductivos das mulleres lesbianas. Non? E aí está, e ainda peneira, porque moitas das veces as lésbicas, e eu declaro-me lésbica tamén como bandeira máis que teño e que exerzo con todo orgullo facenda,
Pois moitas das veces estamos na colectividade anti-lei de aborto, sabendo que o dereito que temos que defender é o dereito ao noso propio corpo, non? A nosa soberanía como corpo, non? Como identidade que somos. O movimento transfeminista foi surdindo, e explicareivos por que, a raíz de todas estas deste batiburrillo que o legislador, ese ente que nunca coñecemos, porque máis dunha vez gustaríamos de non convidar a tomar un café, si, a pasar unhas horas e poder escrudiñalo e abafalo un pouquiño, non? Para ver que nos explique cales son as súas intencións, pero nomeadamente veñen mangoneadas polos partidos que sempre nos gobernaron a nivel de Estado, porque na Galiza a competencia temos pequeniña e as competencias que temos non son desenvoltas. En temas de saúde poderíamos ter moitas máis. Toda esta legislación fixo que nas marxes foramos, porque hai máis legislacións que foron atinxindo a outro conxunto de poboacional, que moitas veces tamén somos nós, que nos foron empurrando cara as marxes. Esas marxes son como o experimento de Torricelli. Eu creo que o experimento de Torricelli non falaba, o tipo, a mellor si falaba de líquidos, pero eu creo que falaba de movimentos sociais que nos mantemos nas marxes. Nas marxes das sociedades, as marxes que nos ofrece o legislador, que nos ofrece os partidos gobernantes, ou desgobernantes, pero, ao fin e ao cabo, que nos gobernan e constrinxen, fan que nos vayamos unindo nas marxes cunha comunicación que no epicentro da sociedade non se dá. A xente vive máis no día a día. Aí é moi fácil confluir, e comenzamos a confluir en vindicacións coas as lésbica, as persoas bi, gay, trans, as putas, as traballadoras do sexo e as inmigrantes, vendo que era a sociedade que nos estaba a oprimir, e era un conxunto de vindicacións as que nos tiñamos, e confluimos en definir un paradigma inmigrante. Durante moito tempo aquí na Galiza e a nivel de Estado tamén, a poboación inmigrante estivo a viver aquí unhas condicións que a mirande parte de nós nin sentimos, incluso desculpade, desubimos, non escoitamos, miramos para outro lado. O experimento horrible do conto ese, que nunca foi unha brincadeira porque se conta como chiste, da araña que se vai quitando as patas, creo que os coñecedes, non? Que a araña se vai quitando a pata e o experimentador lle di, araña anda e araña camiña, até que se lle sacan todas, entón se lle di, araña anda, non pode andar, entón fica o informe final, como xa a cláusula de resume, araña ficou xorda. O que pasou coa poboación inmigrante realmente foi iso. Catro dereitos fundamentais, o señor Ansar Aznar quitou como dereitos fundamentais o dereito de asociación, sindicalización, denuncia e manifestación. Pasou algo nesta sociedade? Non. Podemos falar que no ano 2012 houber na Coruña unha manifestación de 20.000 persoas cando fixemos a manifestación de inmigración, pero que estaríamos dando unha información errada, tipo xornais destes que temos que din que nos informan. Eso era no campo de fútbol do Riazor. Na nosa manifestación de inmigración nin chegamos ao 100 de persoas. Todos eses dereitos que se foron conculcando, o legislador que ollou, ben, se estes dereitos se lle saca a un conxunto poboacional máis ou menos cuantioso, podemos yo aplicar a toda a sociedade. Este aquí a realidade que temos. A leis están aí, constrinxindo todos os días, e no tema, nos temas do movimento lésbica, bi, trans, LGBT, tamén están aí. Por iso confluimos todos estes movimentos no movimento transfeminista. Por que transfeminista? Porque o pouso, as raigumes, os alicerces están no feminismo. Evidentemente, o feminismo é a ferramenta que nós precisamos para modificar a nosa sociedade, e aí nos podemos encontrar todas e todos. Podemos nos encontrar, bueno, falo de todas as persoas, vale, que ninguén se ofenda, en todo caso, pero tamén ás veces paso o contrario, non? Que incluíste ti, se queres, e non. E ben, todas as persoas, bueno, pois aí nos encontramos todas. E desde aí podemos articular un tipo de rebeldía, de agresión, de violencia. Se algo aquí na Galiza
se puido facer era ir deturpando. E vou nomear así algunha colectividade que evidentemente non vou nomear todas as que existiron porque non son historiadora, antes falou un historiador e falou ben, pero non son historiadora, eu teño a miña perspectiva desde que eu emerxo no ano 1995 até a data de hoxe. As mariboleras precarias, un grupo de 4 rapaces mariboleras precarias da Coruña, deconstruíron moitísimo xénero, quitaronlle a valía de construto sacro legal, ese construto sacro histórico que temos aí, non? Hostia, o xénero, home e muller, para establecer que, como están tamén na rede, os conxuntos difusos onde existe un continuo entre home e muller. Poño un exemplo. Cando no ano 1998 convídame unha asamblea feminista que existía en Vigo, que xa non existe, como pasan moitas cousas nas nosas vidas, que nacen, morren e desaparecen, aínda que a xente permanece, éramos 98 persoas, e digo que esa actitud de 98, porque en aquel momento, cando pasas por unha saída do armario, como saímos as trans, que non é un armario, é un búnker, non? Porque se o armario é, quero dicir, o noso é unha saída máis brutal, sobre todo cando facen idade adulta, pois houber unha pregunta dunha compañeira, e esa compañeira dixo: que para ti ser muller? Claro, a pregunta é capciosa. A pregunta está clara, esa nota, pode entendela que sí, pero que se agora mesmo nos definiramos nós, cada quen de nós, como persoas, evidentemente veríamos que non existe un único concepto de persoa, non existe un único concepto de home e muller, existe un continuo, porque unha muller e outra, pois, evidentemente, hai claves biolóxicas que as podemos sacralizar, pero hai moitas máis claves sociais, políticas, activistas ou non, que nos están a definir, e aí hai un conxunto difuso. Eu creo que as mariboleras precarias axudaron iso xunto con outras como Non me pises o ferjao, así con geada, non? GH, Abelas Hainas de Ourense, que non o grupo de Abelas Hainas, que son compañeirazas, o colectivo O que nos sae da Cona, que é un colectivo que xurdiu nun pub de Compostela, as dúas con María Irena e Irene, dúas madrileñas, e o colectivo Transgaliza, que xa sabe desa historia. Evidentemente non lle teño nada que agradecer ao Partido Popular, pero se non chegase por eles, a mellor nin lle poñía o nome. E despois, bueno, pois estiveron moitos máis colectivos. Había o colectivo Mil Homes, había o colectivo Legais en Vigo, aquí en Pontevedra tamén existía a Asamblea de Mulleres de Pontevedra, Mulleres do Condado, quero dicir, había onde escoller. Hoxendía a realidade que non, porque que fixo todo isto o legislador? E disto falamos no ano 2001 en Barcelona. O título do seminario era Evaxmanía ou a institucionalización das nosas loitas. Que quería dicir o título, que veo a resumir todas aquelas jornadas? Que moitas das veces, cando nos levamos a problemática en clave política, e a clave política traslada a clave partidista, os conceitos son deturpados, son totalmente baleirados para recoller as nosas vindicacións, vendernos que realmente son as nosas, para desdibuxar totalmente. Todas estas leis de matrimonio igualitario, de lei de identidade de xénero, non a, por suposto, a lei do aborto, resumindo, o que fan é un efecto amortiguador. Digo a última non, porque fixo todo o contrario, movilización a tope. Pero en xeral as outras fixo un efecto adormidera, onde nos adormeceu como sociedade. Moitas das veces a institucionalización que fixo Pedro Cerolo, o que fixo pois o Partido Popular, o que fixo algunha xente destacada neses partidos, foi recollendo, sí, a bagaxe política que nos levábamos, quitarlle todo o contido de carga explosiva, de deconstruir, de quitarnos esas capas de cebola da tradición xudeocristiá, para sermos nós máis libres e darnos os conceitos, non? Si, aí tendes o matrimonio, non? Pero perdoa, primeiramente nos nin participamos no debate, tampouco participamos o conxunto da sociedade, pero nos tampouco, e ese non era o noso objetivo. O noso objetivo, si, en todo caso, era recoñecer un dereito á unión civil de feito que tivese consecuencias a nivel legal, de seguridade social, de pagamentos de algún tipo de herdanza no caso de que houber, cuestións así.
Entón, o movimento transfeminista hoxe no Estado español é potente, porque existimos e porque pudemos participar da campaña de despatoloxización do tema trans. No ano 2013 apróbase, xa non aparecemos como aparecía antes, que era un trastorno de identidade severo, sino que aparecemos como disforia de xénero. Recoméndovos de verdade, un día que teñades moito ánimo, evidente, porque non vos vou recomendar un libro que me parece ingrato, non? Pero sí que vos recomendo porque realmente desde debuxa unha sociedade que incluso que creo que quen o está escribindo intenta excluirse, porque realmente a tipoloxía é tan ampla que te pasmas de que te encontres. E non por iso estou pensando que esteamos mal, non? Da cabeza, pero evidentemente o libro está feito con unha maldade de taxonomización para que a sociedade fique aí, non? Que máis comentarvos? Pois o movimento lesbi, gay, bi, trans na Galiza hoxe tamén se define como queer. Queer é un termo que quizáis pois que coñezades, non? Ou non, Judith Butler, Beatriz Preciada, alias Beto, na intimidade, Lucas Platero, bueno, nos libros aparece Raquel entre paréntesis Lucas Platero, Elvira Burgos, que hai de estar por aquí. Quero dicir, hai así na xeografía, a compañera esta de Pontevedra, bueno, me ven agora o nome, hai unha compañera profesora da Universidade de Vigo, non sei, xa virá, sí, non sei, non me ven o nome. Participou aí pouco nunhas xornadas de Teresa Moure. Bueno, Teresa Moure tamén, non? Que a coñecedes. Beatriz Suárez Briones, iso é. Moi ben aí. Pois, ben, todo isto eu creo que non só o que podemos achegar de unha maneira humilde, e no meu caso, pois, máis humilde aínda, é que moitas das veces os conceitos que se nos manteñen históricamente, non sei se desde que non son grande descoñecedora, máis que do que me quedou nos estudos de bacharelato, porque en pedagogía e magisterio, pois, había filosofía de educación e ben, non? Pero vos sabedes máis. Hai conceitos que se transmitiron xeración tras xeración, que houve pois, xente como Esquilo, nome Sofocles, que Euripo, Esquilo, Sofocles, Eurípides. Bueno, pois toda esta xente dos presocráticos a hoxe, pois non sei, quizás toda esta xente sí que xa falaba de conceitos, pero eu creo que os conceitos son variados e variantes, son mutáveis, e polo tanto non sei, que facemos un exercicio de convidar a definir un tipo novo de sociedade. E instovos, é algo que teño unha campaña agora literalmente encendida, nunca falar de tolerancia. Odio a tolerancia. A tolerancia se exerce desde un grupo dominante, que se pretende dominante, que a mellor non o é, pero tolero. Non, aquí estamos falando de dereitos de xustiza. Por tanto, non é cuestión de Semana Galega de Tolerancia. Buah, aborrezo, non vou. A min que me vai tolerar? Eu son moi intolerante. A min dame... recoñéceme, non me deas tampouco, recoñéceme que teño dereitos, e dereitos porque son dereitos invioláveis, dereitos inalienáveis, dereitos porque está a Declaración Humana de 1948, e porque os dereitos son dereitos, e punte pelota. É que non, é que me parece que... bueno, que quede ese pouso, non? E estou aberta a críticas, a debate, a falar, a encontrármonos... en calquera movilización das cales eu voto en falta que nos movamos un poquinho máis. As rúas están ficando moi desertas co que está chovendo, senón, co que está chovendo a nivel político, non? Moitas grazas, até sempre. Si vos parece